Despois de anos de traballo e case 12 meses de tramitacións, as illas de San Simón e Santo Antón son xa, sobre o papel, lugar de memoria democrática. O Boletín Oficial do Estado publica esta distinción que o Goberno outorga a este arquipélago situado en Redondela, na ría de Vigo, e onde foron conducidos 5.600 presos republicanos entre 1936 e 1943. O lugar, que funcionou como campo de concentración e como colonia penitenciaria, está considerado un dos espazos máis represivos de toda Galicia. Calcúlase que como mínimo puideron morrer ali 500.000 de persoas. O Goberno pretende, con esta iniciativa, dar a coñecer a cidadanía o que ali sucedeu, instalando paneis informativos e integrando este arquipélago en circuitos internacionais dedicados á memoria democrática. Búscase ademais garantir que os usos que se lle dean a este lugar sexan compatibles coa preservación da memoria. Conversamos xa con Matías Rodríguez da Torre, de Iniciativa Galega pola Memoria. Que tal, Matías? Moi boas. Hola, moi boas. Que significa para o movemento memorialista ter xa, por fin, este recoñecemento? Pois, para o movemento e para toda a cidadanía é unha boa nova. A verdade é que nese sentido pensamos que é un paso adiante. O que pasa é que ao mesmo tempo que é un paso adiante, tamén quizáis ou sexa pois moi timorato e tamén incerto. Creemos que non se vai por con el fin a todas as cuestións que están a levar a converter a illa de San Simón pois nun parque de atraccións, non? Claro, porque desde o primeiro momento o cabalo de batalla sempre foi os usos, non? Que se lle vai andar este espazo, non? Onde se teñen realizado, como te dices, actividades que nada teñen que ver coa memoria. Non sei se con este recoñecemento, Matías, queda blindado o San Simón. Que garantías ofrece esta distinción de agora en diante? O problema é que sobre o papel a declaración pode de algún xeito esbozar un avance na xeolocalización, na documentación, na posta en coñecemento e divulgación da illa. Mais o que son os usos, o que referías, o plan de usos, todas as aberracións, actividades, digamos, aberrantes que se están a celebrar na illa, que van en contra precisamente da memoria das vítimas da represión en San Simón, e que van en contra tamén da mínima delicadeza e respeto que se debe ter aquelas persoas que estiveron nun campo de concentración, en un lugar co significado dun lugar da memoria. Pois aí o que queremos é que realmente non se fai nada efectivo, porque que non se lle pon couto a todos os usos que lle está a dar a Xunta de Galiza. E sabemos que é o Estado realmente de quen depende en última instancia todo isto, pois San Simón, as illas de San Simón e Santo Antón son unha cesión de manial do Estado á Xunta de Galiza e, por tanto, é o Estado quen detenta de algún xeito a titularidade e, por tanto, debe ser quen exixa que todos eses usos contrarios á memoria democrática non se dean. Mentres iso non apareza de xeito explícito na documentación, pois creemos que de pouco vai servir, porque o xestor, que é a Xunta de Galiza, pode facer o que lle pete. Desde a Iniciativa Galega pola Memoria levades moito tempo traballando para documentar o que ocorreu en San Simón, tamén para facerllo chegar á cidadanía, pero non sei se durante toda esta tramitación contou o Goberno en algún momento como movemento memorialista a hora de tramitar este expediente e reescribir un pouco a letra pequena de como debe ser San Simón de agora en diante. Pois a verdade é que non. Fomos convidados a un primeiro acto que se celebrou hai uns meses na illa, no que estivo presente o secretario de Estado para a Memoria Democrática, convidados a participar, iso é verdade, a dar a nosa opinión naquela homenaxe, mas realmente non foi como colectivo ou como rede de colectivos, porque recordo que fomos 30 asociacións as que arredor da Iniciativa Galega pola Memoria propuxemos
realmente pois a declaración da Illa da Memoria con esas condicións que estamos a comentar. Pois non se tivo en conta, e máis ese expediente pois a nós nunca se nos resolveu, nin nunca tivo resposta. Por tanto, creemos que ben, deberíase ter actuado de outro xeito, e creemos que, en todo caso, nunha iniciativa deste tipo, nun expediente deste tipo, hai que ter un pouco máis de respeto a toda a colectividade que está traballando a prol da recuperación da memoria, a prol dos dereitos humanos, e, de algún xeito, pois, non buscar tantos fins propagandísticos, e si facelo desde un punto de vista pois moito máis pragmático e seguro, para que en San Simón haxa realmente pois respeto pola memoria democrática. Esta mesma observación facedes tamén no que se refire a Meirás, non? Que tamén acaba de ser declarado lugar de memoria democrática oficialmente. Tampouco neste caso o Goberno contou con este movemento memorialista, a pesar de que foi a mobilización cidadá un activo fundamental, non, para conseguir a devolución do Pazo. Como se explica isto? Pois, exactamente. Pois eu non sei, non lle encontro moita explicación, excepto pois querer ter un protagonismo que inmerecido neste caso, porque unha cousa é administrativamente facer unha declaración, pero tamén debemos lembrar que esa declaración está sustentada, está respaldada e está fundamentada na pelexa, na loita e na iniciativa cidadá de tantos anos. En ambos os casos, as tramitacións dos expedientes, falo do caso de Meirás, tamén do caso de San Simón, o certo que se prolongaron moito no tempo, non? E a cidadanía non percibe, non? Cambios dentro destes dous espazos, pois desde que se decidiu, non? Iniciar a declaración como lugar de memoria. En San Simón continúa habendo actos de todo tipo que nada teñen que ver coa memoria, o Pazo segue pechado ao público. Debería acelerarse un pouco os usos a estes dous espazos e abrilos á cidadanía como é debido despois desta declaración? Efectivamente, é que se non é para iso non ten sentido, porque entón estamos falando simplemente de cuestións simbólicas, e para iso non ten que durar tanto o camiño, nin ten que ser tan rimbombante. Referímonos a que se realmente o Pazo de Meirás e as illas de San Simón e Santo Antón non son espazos de memoria no sentido explícito, no sentido europeo, se queremos do termo, no sentido da divulgación da súa historia, da súa memoria e do respeto aos dereitos humanos, pois non vai valer de moito. Alegrámonos, evidentemente, de que esta declaración sexa un paso adiante, pero o que non queremos é que sexa insuficiente. Hai uns días se conmemoraban en San Simón esos 90 aniversario do golpe, con ese acto que congregou a cidadanía en xeral, tamén a representantes das asociacións, investigadores nesa illa que agora acaba de ser declarada como lugar de memoria democrática, e hai un asunto que poñía de sobre a mesa, e é que 90 anos despois do golpe a impunidade continúa. Pois sí, a impunidade continúa, xa non só por esa lei de impunidade do anos 77 e seguintes, senón que e pola xestión da transición no Estado español, senón que hoxe en día pois forzas denominadas democráticas e outras que realmente pois non teñen ningún viso de seren democráticas. Estamos falando, pois, por exemplo, do Partido Popular e de Vox, con responsabilidades de goberno en moitos lugares, sobre todo por parte do Partido Popular, pois están a ser totalmente regresivos no tempo e volver a posicións nostálxicas a nivel da ditadura. Mesmo exacerbala, e cando non, pois, edulcorala. Mentres esta xente pois está sumando a un carro dunha extrema dereita global, pois se vai en contra de todo o principio democrático. Por tanto, non se están a dar pasos
adiante. E máis, estamos nun momento moi delicado onde a cidadanía, pois eu creo que se ten que dar conta de que se están a promover cuestións, ideas, non só verbalizadas, senón incluso executalas políticamente, pois ideas e accións que teñen máis pisos de seren ditatoriais a democráticas, non? Supoño que tamén estamos pensando un pouco nos ataques que está sufrindo figuras destacadas como foi a figura de Moncho Reboiras, non? Por parte dos conservadores, non? E de feito así o poñía de sobre a mesa nese acto en San Simón, non? Efectivamente, a figura de Moncho Reboiras simboliza todo iso. O ataque, evidentemente, non é só por ser unha vítima do franquismo, é tamén por cuestións de hostar o nacionalismo e as ideas democráticas hoxe en día, mas é unha mostra máis. Lembremos tamén que hai uns meses, pois o propio presidente da Xunta e un deputado pois do Partido Popular no Parlamento Galego, pois mesmo negaban que existisen mortos na illa de San Simón. Pois Matías Rodríguez, autor da Iniciativa Galega pola Memoria, moitísimas grazas por pasarte un día máis pola Ferida Aberta no 36, unha aperta. A ti, unha aperta. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.